Breve e contundente, así o auto co que a Xustiza arquiva a denuncia do PP contra o alcalde de Barro polas obras da piscina municipal. O xuíz considera que o proxecto levouse a cabo dun xeito impecable, sen ningún tipo de irregularidade. Foi un proxecto impecable, feito con todo rigor e con toda seriedade e seguindo todos os pasos que había que seguir. Eu creo que é unha gran satisfacción que este auto xudicial veña a confirmar e a corroborar que ese proceso foi totalmente correcto. No auto indícase que os informes técnicos nos que se apoiarían os populares non son máis que apreciacións persoais, di que a credibilidade dese enxeñeiro é nula e indica ademais que incorre en groseiras afirmacións que atentan contra a lóxica máis elemental. Conclúe o maxistrado dicindo que sen dúbida algunha non hai caso, algo dio o alcalde que sabía a inmensa maioría dos veciños. Eu estou convencido de que a inmensa maioría dos veciños e veciñas de Barro sempre creron que fixéramos todo perfectamente, non? Pero este auto o que axuda é a que aquela pequena porcentaxe da veciñanza que podía ter dúbidas, pois que lle quedara claro que non houbo ningún tipo de irregularidade. O alcalde entende que a denuncia presentada polo PP ás portas das eleccións municipais de 2019 é o epílogo de José Antonio Landín, que despois de gobernar durante 32 anos non aceptou pasar á oposición. É un disparate que define tal como é a oposición do Partido Popular neste concello. Non son capaces de basarse en temas serios, en temas rigurosos, e entonces utilizan falsedades. E lamenta que basearan a súa denuncia en probas falsas e datos distorsionados. Si as falsedades que utilizaron para presentar unha denuncia foron presentadas a propósito, é un tema grave. Ahora, si as falsedades que aparecen na denuncia son por o seu descoñecemento e a súa incapacidade, eu creo que ainda é peor, porque os inhabilita para exercer calquer tipo de cargo público, non? Conclúe Abraldes indicando que está moi orgulloso do proxecto da piscina e da boa acollida que tivo entre a veciñanza.